Silencio, por favor. Silencio. Silencio, silencio, por favor. Silencio. Silencio. Ben, bueno, eu creo que simplemente a señora García Pacín exerce o seu papel de... Sí, no, bueno, vou explicar. Que fai o seu traballo, pero falando de un tema tan importante, non debemos de caer nas distraccións, non? Silencio, por favor. Para exemplo, ela reclamou rigor aos demais. Para exemplo de rigor é... Señora Prado, si quere despois me manda un SMS e falamos. Mire, dixo que as actuacións do goberno galego no sector lácteo eran exemplarizantes. Están en todas as universidades estudiando as políticas do goberno galego para o sector lácteo. Están poñendo de exemplo o alimentos lácteos cunha xestión eficiente e honrada e honesta e que non se despilfarraron 8 millóns de euros para darllos aos amigos. Están en todas as universidades estudiando o goberno galego na xestión das terras, cando de 2007 a 2013 se perderon 100.000 hectáreas de superficie agraria útil. É exemplarizante, sí, señor, exemplarizante. E están estudando as políticas do goberno galego cando se permite que haxa gandeiros aos que se lle paga 17 céntimos e se lles amenaza con non recoller. Estas son as solucións que dixo a señora García Pacín que trae o Partido Popular. Esta é a realidade que están... son exemplarizantes. Son unha mostra de incompetencia reiterada durante moitos anos. Xa me cansei de decirlo, pero digo con datos. A señora García Pacín e a señora conselleira non aporta ningún dato cando di que son boas xestións. Eu aporto datos. E a señora conselleira, cando se mete cos datos, patina. Sí, sí, patina, sí. Porque falou dos datos do INE, por eso yo preguntei de onde saca os datos. Do INE, moi ben. O INE di, as contas son moi fáciles. En 2007 había 748.000 hectáreas de superficie agraria útil. E había 88.000 explotacións. Fagan a división 8,49 hectáreas por explotación. No 2013, seis anos despois, 650.000 hectáreas, perdéronse casi 100.000 hectáreas de superficie agraria útil, dividimos entre 79.000, despois de perderse 9.000 explotacións, e dan 8,25, hasta se perdeu superficie por explotación. E esos son os datos do Instituto Nacional de Estadística, que no meu. Cando dá datos, patina, e no resto non aporta datos. A situación, según o rigor do Partido Popular, é cando se di, como señora García Pacín, que traballaremos porque se acabe ca atomización do sector lácteo. Ai, o problema do sector lácteo ahora é a atomización. Ah, moi ben, pois está un sector moi atomizado, moi ben, ese o rigor. E cando as solucións veñen de fixar poboación, e falan vostedes de fixar poboación no rural. Ben, a señora conselleira veo aquí e non fixo un relato do que o goberno galego ten pensado ou está a facer para solucionar unha situación que é dramática. Desesperada para moita xente. Sí, señor, desesperada para moita xente, e me refiro a cando hai moita xente que recurre aos grupos parlamentarios que veñen a traer as liquidacións e, como dixen antes, por exemplo, 15.000 litros se pagan a 20 euros, 50.000 litros con liquidacións negativas, etcétera, etcétera. Cando veñen contratos aos que se obliga a renunciar a duración de un ano, e senón non se lle recolle o leite. Cando hai unha situación de incertidumbre, pero ademais unha situación de non recollida de leite a explotacións que se fixeron os deberes, non como o goberno galego. Fixeron os deberes, porque se lle dixo, hai que endebedarse, temos que ser moi modernos, temos que investir en tecnoloxía, temos que investir en cota, fixérono. Son explotacións que teñen moita débeda, que teñen que pagar todos os meses. Que teñen que pagar todos os meses, que non poden, non teñen capacidade para aguantar tantos meses cobrando por debaixo do custo e do precio. E tampouco teñen capacidade, como así se dixo, os retrasos das axudas da PAC, que son fundamentales, desgraciadamente, porque o precio non lle é retribuído. E, polo tanto, a señora conselleira veo aquí non dixo nada. Eu non sei se é unha táctica parlamentaria para vir aquí agora e falar agora, si, desta vez, cando xa non hai obxecto de réplica, de que están facendo para controlar a distribución, porque tamén falaba das sancións.
¿Qué sanción se le pusieron en Galicia a distribución? Cuando estamos todos fartos de saber que sí que se utiliza o leite como producto reclamo y se vende a perdas. Cuando estamos cansados de ver o leite a 50 céntimos, a 55, que así es imposible que se le pague o productor un precio digno. ¿Qué se fixo? No hay ninguna sanción. Ninguna. Hay en Murcia, hay en Cantabria, hay en Portugal, pero en Galicia no. ¿Qué pasa? Que Carrefour aquí funciona de diferente xeito. Non funciona de diferente xeito. Que pasa que vostedes non actuaron. Esa é a realidade. Remate, por favor. Nos decimos, non podemos negociar el mercado libre, el libre mercado. Sí, queremos un tratamento como sector eléctrico. Como sector eléctrico. Sí, señor, queremos ese tratamento. Sí, señor, para o sector lácteo, ¿verdad? Aí sí que se pode intervir. Aí sempre se lle garantiza ás empresas os supostos costes. Os supostos costes. Remate, e se non se favor. Chegan ca factura os supostos costes, se xenera un déficit tarifario. Aquí non. Aquí, si se paga o leite a 10 céntimos, que na, a panca é o gandeiro. Gracias. Aquí, si se extorsiona o gandeiro, a panca o gandeiro. E non ten amparo dun goberno. Polo menos, e ademais digo, eu viña aquí a facer unha interpelación. Remate, fixen xa. Preguntas, non se me contestaron. Non se nos dixo, nin que se vai facer coa distribución, nin que se vai facer con ese proxecto industrial. Non falou dese proxecto industrial, si vai ser un alimentos lácteo bis, e non falou... Gracias, das... señor Sánchez. Estou rematando, señor. No, pero señor, xa leva un no, minuto, no. Señor Sánchez. Cuidado. Leva un minuto por riba do tempo. Remate, xa, por favor. Terminou o seu tempo. Tranquilo. Veña, xa está todo claro. Veña. Popular. Non me dio tempo a falar dos resultados... Remate, por favor, señor Sánchez, xa está. Municipais, xa está. Que quería felicitar ao Partido Popular polos resultados das eleccións municipais que foron... Gracias, señor, gracias, señor Sánchez. Gracias, señor Sánchez. Esperando por la felicitación. Terminó su tiempo. Réplica, señora consellera.